Domingo de Andrade, xenio e oficio. Domingo de Andrade naceu en ceno 1639 e aos 23 anos entrou a formar parte do taller de carpintería da Catedral de Santiago. Alí eh, comezou formando parte da, do equipo que, que facía o tabernáculo do altar maior e a partir dai unha chea de obras nas que é sobradamente coñecido como participar na, na construcción da Torre do Reloxo, na fachada da Quintana, É tamén algo moi especial, como é a, a escalera de triple rampla que se pode ver no, no Museo do Pobo Galego, en Bonaval. E neste pequeno libriño, da man de José Ramón Sorobuceblón, Ramón Izquierdo Perrín, Ana Goidiz e Estefanía López Salas, faise un percorrido polas principais obras deste mestre do barroco.